Boas tardes a todos e a todas. Nos datos do último índice general do comercio minorista do Instituto Nacional de Estadística, Galiza aparece como a segunda comunidade autónoma onde máis descende a actividade do pequeno comercio. É a primeira no descenso na tasa de ocupación. É a peor comunidade autónoma na media anual de 2013 e foi a terceira peor no ano 2012, tanto en actividade como en destrución de emprego. E quen ten unha gran responsabilidade desto? Pois para nós, evidentemente, as políticas do goberno do señor Núñez Feijóo. Pero bueno, despois virá a voceira do Partido Popular e nos dirá que nos miramos con malos ollos, que temos a mente retorcida, que a culpa é de Zapatero, Touriño, Quintana, Izquierda Unida de Andalucía, a violencia alternativa galega de esquerda. Pero bueno, nos esperamos a que nos convenza, a ver se nos dá algún argumento para convencernos. Pero mentras pensamos que as políticas do seu goberno pois teñen estas consecuencias, que evidentemente teñen as consecuencias de que as políticas de austericidio retraen a demanda, e ser o campeón do déficit, ademais de para presumir, sirve tamén para retraer o consumo. A desfeita das caixas de aforros tamén trae o efecto de que hai máis dificultade para acceder ao crédito os pequenos comerciantes, e pois a ausencia de políticas estruturais na defensa do pequeno comercio frente ás grandes superficies tamén provoca que pechen cada vez máis e máis pequenos comercios. Renúnciase á planificación do sector, renúnciase a unha planificación da instalación de grandes superficies e, até o de agora, renunciouse tamén a políticas tributarias que compensen as externalidades negativas deste tipo de establecemento. Por tanto, os datos que se reflexan tanto 2012 como 2013 no que respecta ao pequeno comercio non son casualidades. Por outra banda, tamén observamos que a evolución das grandes superficies fronte ao pequeno comercio é elocuente. Os datos son claros e non deixan lugar a dúbidas. A gran distribución está a ganar a batalla. Está a destruir o pequeno comercio. Dende o ano 2005, as grandes superficies aumentaron as ventas dun 28,5%. Paradoxicamente, o pequeno comercio desceu dun 26%. Tampouco é casualidade que casi sexan cifras iguais, ainda que en sentido contrario. Son a consecuencia dunhas regras do xogo que se dan nesta sociedade de consumo que lle proporcionan ventaxas competitivas ás grandes multinacionais, ás grandes superficies, convertindo frente a esa mentira da libre competencia o mercado do consumo nun monopolio das grandes superficies. E isto, este modelo non nos sae gratis. As eufemísticamente chamadas ou as suavemente chamadas externalidades negativas das grandes superficies pagámolas entre todos e todas, porque este modelo provoca, primeiro, a precarización do traballo. As grandes empresas, as grandes superficies imponen aos seus traballadores, co permiso tamén dos gobernos, neste caso do Partido Popular, unhas condicións laborais de pura explotación. Indirectamente, isto tamén precariza o traballo dos autónomos que se teñen que adaptar a estas condicións, se queren sobrevivir, provocando, ademais, autoexplotación. Agravada esta autoexplotación pola liberalización dos horarios comerciais que puxo en práctica o Partido Popular. Por outra parte, este modelo, promover este modelo, tamén provoca a extorsión dos proveedores que le venden ás grandes superficies que teñen un gran pedazo da tarta da alimentación. Os sectores primarios impóñense condicións como pagos aprazados, descontos de todo tipo, impóñense unilateralmente os prezos, todo tipo de condicións leoninas, e iso ten unhas graves consecuencias neste país, deberíamos de ser conscientes, sobre os sectores agrícolas, pesqueiros, etc. Só poñer o exemplo do sector lácteo e de como imponen un abuso debido á súa posición de dominio ás distribuidoras, ás industrias, aos nosos gandeiros,
Eso sainos moi caro. Sainos moi caro como país e como sociedade. Tamén ten unhas consecuencias negativas no ambiental. Son parte estas grandes superficies dun modelo irracional. A sociedade de consumo, da publicidade, da obsolescencia programada, que supón un modelo con circuitos longuísimos de comercialización, tanto en distancia como en número de eslabóns da cadea, modelo de distribución e de alimentación que é responsable, principal responsable do crecemento global que vai provocar ou que está a provocar o cambio climático. Por outra parte, é causante da destrucción de moito emprego no pequeno comercio. Destrúe, vale, os centros das vilas e cidades, deteriorando esas zonas. E incluso acaba por incrementar os gastos que se teñen que ter nestes centros das vilas en seguridade cidadán, por exemplo. Decíamos que destrúe emprego. Por cada punto de actividade, o pequeno comercio crea o doble de emprego que as grandes superficies. Ali onde máis se liberalizou o comercio, donde máis porción do comercio teñen as grandes superficies, como por exemplo a Madrid de Esperanza Aguirre, mellor lle foi as grandes superficies e peor lle foi aos pequenos comercios. En Madrid as grandes superficies representan o 22% da actividade comercial e só crean o 15% do emprego. Por tanto, o modelo é moi eficiente dende o punto de vista capitalista, pero moi negativo social e ambientalmente. Esta situación, ao noso modo de ver, exixe unha aposta estratégica para adoptar medidas de protección e apoio ao sector do pequeno comercio, pola súa maior creación de emprego, pola súa sustentabilidade, pola implicación coa economía do país, pola labor do pequeno comercio na pervivencia da economía local, pola supervivencia e bon mantemento dos centros das vilas e cidades, etc. Medidas estratégicas, desde o punto de vista da planificación, de poñer en certas condicións as grandes superficies e tamén políticas tributarias que compensen estas externalidades negativas. O pequeno comercio non pode competir coas grandes superficies cando as condicións de mercado son tan desiguais e cando dende a mesma administración autonómica se potencia e apoia a implantación de grandes superficies e se abandona o pequeno comercio sen activar medidas compensatorias de apoio. Neste país proliferaron grandes superficies comerciais e até agora non existe un plan sectorial que intente ordenar a súa implantación. Levou aparellado a destrucción de miles de empregos, pero nunca houve un plan público para racionalizar a súa implantación. Mesmo en ocasión vimos como a implantación de grandes superficies comerciais obrigou a mudar os instrumentos de planeamento, con elevadas cargas económicas para as administracións, e viñan a crear emprego. Ao final, sempre destruían máis dos que creaban. Tampouco aceptou o Partido Popular dentro da nosa iniciativa que trouxemos hai unhos meses de crear un tributo, pero tamén propoñíamos que se realizase xa un plan sectorial para ordenar a implantación dos comercios. O Partido Popular tamén o rechazou, non sei con que argumentos, creo que non dixeron ningún, pero rechazou facer un plan sectorial que ordene algo tan básico como a eso. Debería de ser un principio básico a planificación destes espazos. Por lo tanto, nos apoyamos esta iniciativa porque é unha mínima parte da compensación que exixiría todas estas externalidades negativas que traslada todos os custos sociais e ambientais á cidadanía. É necesario aplicar este tributo, pero só sería o principio dunha política de compensación para acadar un certo equilibrio nos mercados. Despois, outra mostra máis da política do Partido Popular en relación ao pequeno comercio e as grandes superficies foi clarísimo. Recentemente, o Consello da Xunta de Galicia aprobou, mediante o Decreto 211/2012, de 25 de outubro, polo que se regula o procedimento para obtención de autorización comercial autonómica específica para as grandes superficies comerciais que en desenvolvemento da Lei 13/2010 do Comercio Interior de Galicia. Neste decreto elimínase o requisito de estudar os factores socioeconómicos para a implantación das grandes superficies,
que estaba previsto. Suprímese o referido, informe referido a impacto no pequeño comercio, omitindo intencionadamente a consideración das circunstancias socioeconómicas que figuran na lei, pero non no decreto. Con cal, a Xunta de Galicia pode autorizar grandes superficies sen ter en conta a saturación da oferta e a súa incidencia no seu pequeno comercio. Isto son probas do compromiso do Partido Popular de Galicia co pequeno comercio. Liberalizar, liberalizar e liberalizar. Non é justificable. Por lo tanto, creemos que esta é a primeira das medidas que debería de tomar o Goberno da Xunta de Galicia, si de verdad é consecuente co que vai a decir aquí nesta tribuna, que está moi comprometido co pequeno comercio en Galicia, co comercio minorista. Eso seguro que o vai a decir aquí a voceira do Partido Popular. Pero o compromiso compróbase con medidas concretas, non se comproba con pura retórica. Por lo tanto, nos apoyamos esta proposición de lei e animamos ao Partido Popular a que asuma responsabilidade na toma de decisións que favorezan realmente o pequeno comercio. Moitas gracias.